decreto, verémoslo, pero non me dixo que teña intención de modificar a lei. Nos creemos que iso garantiría e blindaría os dereitos sociais, habendo ademais normas máis garantistas con este principio de risga individual. E falume das excepcións, coñecémolas, pero que non son suficientes, non son a norma. E gústame que cite o tema dos traballadores sociais, porque é que a norma nestes momentos está sendo que as concesións da risga se están dando, hai criterios distintos según a xefatura territorial, e que se dan moitas veces por criterios administrativos cando, como vostede ben, acaba de recoñecer, pois as condicións de exclusión dunha persoa non se miden só en índices numéricos, hai que facer unha valoración global por parte de persoas formadas, por parte de traballadores sociais e non por persoal administrativo. As situacións persoais, é que estamos a falar de persoas, non dan conta desa realidade que pinta tan fermosa de que se vai a seguir impulsando nestes 5 puntos a lei de inclusión social. As situacións persoais, pois, falan de que os trámites burocráticos afastan as persoas do sistema e colapsan os servizos sociais. As situacións persoais falan da penalización do traballo. Ese decreto entendo que regulará tamén poder compaxinar empregos parciais coa renda mínima, porque o sistema actual o que fai é redundar nesa idea decimonónica de que a exclusión social é unha culpa individual cando é unha responsabilidade colectiva. Non falo de entelequias, falo de cuestións concretas. A unha persoa que por facer un traballo pois cobra en determinada circunstancia de 287,53 euros, recibe unha carta na que lle din: a partir de agora, a razón de 23 descontaráselle da súa risga 23,95 euros mes. Isto non só doe no peto, é que doe na alma. Que unha persoa que non teña recursos se lle resten case 25 euros supón, en moitos casos, pois ter que elexir, por exemplo, cando vas mercar entre o leite ou os ovos. Denegacións incomprensibles, persoas que con cancro, non falo de entelequias, falo de cuestións reais e concretas, persoa con cancro que queda sin traballo, que solicita unha risga, que vive coa súa parella coa que non ten relación legal e que se lle denega porque está vivindo nun domicilio onde si hai renda, pero é que vive ali porque non ten onde... porque morrería. En fin, por que se denegan as risgas? Por que non garanten a risga individual? Xa vexo que non van cambiar a lei. Moitas gracias, señora Vázquez Grau.